Gracias. Ben, unha vez máis temos que lembrar que Galiza é o país da Unión Europea que perdeu máis peso relativo no ámbito pesqueiro desde o seu ingreso na Unión Europea en 1986. A razón ten que ver coa adopción dunha regra comunitaria que mantén inalterada a proporción de reparto de cotas de pesca, beneficiando así a determinados estados europeos e discriminando grave e injustamente a Galiza. Non é certo, tal como sostén a Comisión Europea, que todas as flotas estean sobredimensionadas, nin todas as especies ameazadas. Esta falsidade é utilizada como coartada elegante para justificar maiores recortes en flotas históricamente castigadas como a galega. Este mesmo argumento volve ser esgrimido agora pola Comisaria Europea de Pesca, María Damanaki, cando comunica que a poboación de cefalópodos está sobreexplotada, segundo os ditames científicos do que dispón o Executivo da Unión Europea, e propón reducir a cero as capturas do novo protocolo. Para o BNG isto é inaceptable e xa demandamos a través da nosa eurodiputada Ana Miranda os ditames científicos nos que a Comisión Europea afirma basear esta decisión, porque a información da que dispón o BNG a través do Instituto Oceanográfico Español indica todo o contrario, que os cefalópodos están recuperados. Dende a entrada na Unión Europea, 200 buques galegos foron despedazados e perdéronse 1.600 postos de traballo directos no mar, que hai que multiplicar polos postos de traballo que, en consecuencia, se perderon en terra. A estes, de non haber solución para a flota cefalopodeira galega, haberá que sumar o despece de 24 buques e a perda de 400 novos postos de emprego no mar, multiplicados pola perda de traballo inducida en terra. Para o BNG non é de recibo que ante esta posición política tan injusta e fora da realidade da que xa advertimos en distintas ocasións, nin o goberno español nin o de Núñez Feijóo adotaran ningunha medida. Se non se defende esta flota, non hai alternativa, ou Mauritania ou o despece, polo que reclamamos por enésima vez do presidente da Xunta que vai a Bruselas e exixa que se abra un novo proceso negociador. E instamos ao goberno galego a rexeitar o novo acordo con Mauritania, obrigando así a Comisión Europea a reiniciar o proceso negociador que inclúa reunións específicas cos diputados galegos no Parlamento Europeo. Emprazamos a Xunta a iniciar conversas con Mauritania e a que demande do Estado español a articulación de medidas compensatorias para os tripulantes e casas armadoras afectados pola expulsión desas aguas mentras non se restableza o acordo. De non haber solución, as consecuencias económicas para a comarca do Morrazo, e máis en concreto para Marín, serán catastróficas, tanto no que ten a ver coa actividade derivada da pesca e cadea de comercialización dos cefalópodos, como na actividade económica local. En Marín temos 3.000 persoas desempregadas, produto sen dúbida da crise actual, máis directamente da desaparición dos nichos de emprego directos no noso concello, e eses están sempre ligados ao mar. Eliminación sistemática da flota pesqueira, peche de asteleiros como factoría naval, perda de postos de emprego ou peche dos talleres mecánicos ligados á reparación de buques, por non falar dos efectos no pequeno comercio e negocios locais. A nosa actividade económica depende nun elevadísimo grao da pesca, e o amarre desta flota só se traduce en máis paro e máis crise no noso concello. E para finalizar, vou facer eco das palabras do dono dun taller do Porto de Marín que outro día recollía a prensa local. Este porto, referido a Marín, foi unha potencia pesqueira, pero xa queda moi pouco. Perdemos os barcos de Gran Sol, Malvinas, agora os de Mauritania. Isto morre se ninguén nos bota unha man e o resolve. A pesca é un sector estratégico para Marín e estamos a perdelo completamente. Non está de máis recordarllo a quen teñen competencias políticas para defender a flota pesqueira galega. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias.